Ola, benvidas outra vez. Bueno, ahora para empezar a segunda parte das xornadas, vou empezar comentando un pouco que xa se dixo antes que formo parte de Mocidade Galega pola Memoria. Este espazo se crea no 2021 a través de dos meus compañeiros Pablo, Diego e Andrea, que, coas mesmas inquedanzas que tiñamos todas, un pouco de esa preocupación o silenciado que está o tema da memoria histórica para non ser aún que podemos facer nós para intentar que non estea tan silenciado, como podemos traballalo. Entón, de aí, pois, nos xuntamos este grupo de rapazada para intentar abordar este tema. O noso obxectivo principal era un pouco construir un relato dende a perspectiva da mocidade. De feito, levamos a cabo varios actos nos que sempre contamos con xente moza que participe neles, pois rapazas que fixeron a formación de historia, historiadoras, xornalistas, rapazas que viven na súa familia a represión. Contamos con elas sempre para que aporten, dende a súa perspectiva, como ven elas este tema. Tamén o noso obxectivo sempre foi informar a mocidade para que, a través desta información que nos lle damos, a mocidade se poda concienciar a través das nosas palabras, é dicir, de xente moza cara a xente moza. Tamén outro obxectivo dos nosos é poder tecer redes con outras organizacións ou asociacións e traballar en conxunto. Isto facémolo varias actividades que fixemos no Concello de Pontevedra, por exemplo, foi do que se falou antes do programa de memoria de Elefanta. Nos fomos unhas das que fixemos os roteiros con institutos. Levámolos pola cidade para mostrarlle un pouco nos sitios onde sitios de represión onde nos vimos que directamente a mocidade estar nese sitio e contarlles aquí aconteceu isto, creo que foi un pouco o que fixo mella neles, porque é complicado dirixirte á mocidade e que lles interese este tema. Entón, para eso nos foi moi guai facer estes roteiros, porque podías ver como eles recibían isto e como, ao mellor, esas inquedanzas que nós tamén tiñamos cando creamos Mocidade Galega pola Memoria, podíamos velas reflexadas en máis xente. Tamén participamos en diferentes actos reivindicativos. Tratamos sempre poñer a nosa voz para exixir reparación, xustiza e intentar concienciar a mocidade todo o que se poida e facemos todo o que este nas nosas mans. Antes falouse aquí Anxos, que é profe do Sánchez Cantón. Eu tamén fui alumna do Sánchez Cantón, o que pasa que eu son máis maior que Diego e que Pablo, entón xa fai moitos anos. Pero teño que dicir que o gallá eu, cando estiven estudando no Sánchez Cantón, houbera unha profesora que se dedicara o tema da memoria histórica, nos inculcara este tipo de cousas, porque sí que é certo que nos, faz un paso polo instituto, pero non hai conciencia en absoluto deste tema, non se fala, non se estudia, tes que facelo fora, se ti tes ese interese. Entón, gracias tamén polo teu traballo. Agora paso a presentar as poñentes. A esta parte da xornada chamámoslle as memorias invisibles, porque mesmo dentro destes estudios memorialísticos hai aspectos que son menos traballados, que son as disidencia sexual e o das mulleres no deporte. Para falarmos das mulleres e do deporte, temos a Cristina López Villar, que é profesora e investigadora da Universidade da Coruña e autora do libro Pioneiras do deporte en Galicia, que foi publicado pola Deputación da Coruña, froito de anos de investigación e que nos amosa mulleres que foron fundamentais
para a historia do deporte, mas tamén na loita por un novo modelo de muller que reivindica os seus dereitos. Sí, creo que sí. Tempo? Temos o mesmo tempo que tiñamos. Vale, vale. Digo, como sempre estábamos así apuradas, pois digo, vou explayarme ou non? O reduzco? Bueno, sí, nada, poñemos aí o crono tamén. Eu, ademais, gustame máis falar de pé. Bueno, eu son do ámbito da educación física e cando estudiei a carreira ninguén me falou de nada de historia das mulleres. Nada. Algo anecdótico así no pasado, pero nada. Entón, cando cheguei á Facultade de Deportes da Universidade da Coruña, despois de andar por outras facultades, porque a vida académica é así, pensei que para presentarme a unha plaza o proxecto de investigación que debía de presentar debía de ir enfocado ao tema que a mí me movía, que era a historia das mulleres. E empecéi a cegas totalmente, porque como nunca me contaran nada, non vira moita cousa, pois foi máis unha teima miña que decía: como non vai haber mulleres na historia do deporte se hai en todos os ámbitos? O sea, non pode ser. Isto algo pasa. Entón, desde esa teima de expresala con xente, e entón igual un libreiro che di: ai, había aí uns libros encadernados de xornais antigos e aparecían unhas de hockey ali. Bueno, de ir así, non? Fala pa aquí, fala pa lá. Pois empecé a miña pesquisa. E a verdade é que empezou, pois como suelen ser este tipo de investigacións, que o novelo vaise facendo máis grande. Tamén é certo que cando eu fixen esta investigación, como iba tanto a cegas, como no meu ámbito tampouco tiña moita perspectiva igual do que podía facer e o que non, pois sí que tratei certas actividades que se consideran deporte, pero eu tiña algo aí de sentimento de abordar este tema desde a perspectiva tamén de clase social, e entón isto falla, pero bueno, eu teño voz, Se vai estar fallando, igual era mellor que non tivera o micro. Con esa perspectiva tamén de clase social, neste libro, que non vos vou a falar de hoxe, quixen introducir algunhas mulleres, que si vou a comentar, e sobre todo as mulleres do circo. Reivindicar o circo como unha práctica, son unha actividade física. Sí? Bueno, pois me quedo máis para atrás. A ver que tal. Pois o que estaba dicindo, as mulleres do circo son outra clase social moi diferente a que vou a comentar, que son as primeiras que empezaron co deporte, son mulleres de clases sociais altas, as primeiras son as aristócratas, logo a burguesía imitando a aristocracia, e entón, bueno, pois quizás no libro non hai moita perspectiva desde aí, pero sí que creo que tamén é necesario reivindicala, e entón, hoxe eu aquí tamén a vou a reivindicar. Entón, digamos que traigo este libro, que é do 2017, a primeira impresión, que logo se agotou e tiveron que facer outra en 2018, pero fixen así unha adaptación para hoxe, porque se aquí o público era de literatura, dixen eu, bueno, pois vamos a intentar dar outro discurso, senón igual salen correndo. Así que, isto si está no libro, comecei o libro cun poema de Rosalía de Castro, do libro Follas Novas, de 1880, A pobriña que está xorda. E por que empecei o libro con este poema? Porque recolle unha aloita, un xogo das aloitas, de xogar as loitas, que é moi típico no rural galego, miña nai falaba de xogar as aloitas, entre unha moza e un mozo de Lugo. E quen gaña? Quen credes que gaña nunha loita? Non, gaña a rapaza. Rosalía fai un poema no que a que gaña é a rapaza. Entón, hoxe que facemos cursos de autodefensa feminista, de empoderamento,
pois xa temos aquí un poema que nos empodera e que, ademais, eu creo que reflexa algo que non está suficientemente traballado desde o feminismo, que é o tema da forza. A forza non deixa de ser o volumen de masa muscular que ten un corpo. É dicir, se temos unha muller que mide 1,90 e peso... Vou ter que sentarme mellor, non? Séntome. Non. Vale. Se temos unha muller que mide 1,90 e un peso proporcional a esa altura e un home que mide 1,50, pois o sinto moito. Non hai maneira de que o home sexa máis forte que esa muller. É algo fisiolóxico. Pero utilizamos o discurso da forza, os homes son máis fortes, o home ten máis forza, e imaginadevos no meu ámbito do deporte. Entón, hoxe a charla non vai sobre isto, pero aproveito o auditorio. Deixémonos de tanto rollo coa forza para xustificar, porque levamos anos xustificando as diferencias entre homes e mulleres polo tema da forza. Entón, non me dá tempo a explicarlo mellor, pero temos que empezar a cuestionar eso. E, ademais, temos que empezar a cuestionalo porque de onde vimos nós? De que tipo de mulleres vimos? De aquelas delicadas, con un ideal de beleza, de paliduchas, de que enseguida tiñan un mareo, ou vimos de mulleres fortes? Entón, reivindiquémonos tamén, non? Como esas mulleres que, por exemplo, salvaron nun naufraxio aos homes que se afundiran en torno á illa de Sálvora. Entón, temos exemplos desas mulleres valentes, que collen os remos, que van a salvar a non sei cantos homes, pero esas non trascenden. Como decían hoxe pola mañán, que historia nos contan? Que historia nos contaron? Pois a historia de personas que non eran desta clase social, desde logo, que podían ir á escola, que tiñan a capacidade de contar o seu relato. Entón, bueno, pois creo que tamén hai que rescatalas, non? Hai que rescatar as mulleres, que era un pouco tamén moitos dos proxectos que saíron hoxe, esa historia das mulleres que tamén contaban da Coruña, de Pontevedra, e falar un pouco do que tamén é o esencial que se ocultou despois, non? Porque tamén decían pola mañán que o que é oral é moito máis difícil, non? Tedes imaxe de mulleres adultas xogando? Pensade un momento, así, non é para que mo contedes, sino para vos mesmas, non? Mulleres adultas xogando. Teño algunha imaxe na miña cabeza? Bueno, pois na Universidade da Coruña acaba de lerse a primeira tese doutoral que fala dun xogo propio de mulleres adultas que ainda se conserva en Carballeira de Avia. Aí conectei con o vosso estudio tamén, porque tivemos que ir ás mesmas fontes a veces, non? Ali a preguntar a xente en Ribadavia, tamén ir a un centro de persoas maiores que estaban nunha residencia, ao propio centro etnolóxico. E vamos a ver algunhas imaxes, non? Mulleres xogando. Ui, que mal se ve, vese fatal. Bueno, non pasa nada. Contóvolo eu. Aquí hai unhas mulleres, por exemplo, no lado da dereita, que van correndo. Vale, ainda así se ve regular. Bueno, é que as fotos son antiguas, non? Entón vedes unhos bolos aí arriba, aquí non se ve, pero estaban lanzando unhas olas de barro. Entón, bueno, xogando as cartas, que se identifica perfectamente, e aí arriba é o xogo da bugalliña. É un xogo pois que é algo que só xogan mulleres maiores en Carballeira de Avia, como vos decía, e que, bueno, pois as mulleres que xogan son moi maiores e non sabemos moi ben que vai pasar con ese xogo. Entón, isto está invisibilizado, non? O xogo das mulleres maiores tamén. Algo pasou, que nos robou o xogo, non? Porque isto tamén se perdeu. Pero se perdeu tamén o que vos decía da forza. Antes tamén no roteiro nos falaron da fotógrafa que foi recollendo por Galicia algunhas destas imaxes e fixádevos, son de buño,
levan diferentes obxetos de barro na cabeza. Pouco non a pesar eso, fixados a cantidade de obxetos que levan. Ese neno e esa nena desa idade pesan. Ou calquera das outras fotos que temos. Entón, que quero trasladarvos tamén? Perdón. Perdimos esta memoria, Perdimos a memoria de que as mulleres de determinadas clases sociais eran fortes. E que o que nos chegou a nos é un modelo burgués de unha feminidade pois que non pode ser forte. E por iso as nenas hoxe en día van ao xinasio, pero obsesionadas con que non salga o bíceps. Temos moitos estudios sobre eso. Van ao xinasio, pero que non parezca que se masculiniza o meu corpo. Entón, aquí estou eu en plan meeting. Hai que reivindicar os corpos das mulleres fortes. É importante, porque logo, ao final, é a túa saúde. No fondo é outra forma de violencia. Educarte para non ser forte é outra forma de violencia. Porque non eres forte para defenderte, non eres forte para que cando chega a menopausia e baixen os estróxenos que tes unha perda muscular teñas máis problemáticas. E, xa vedes que eu vou dun lado para outro, salgo da historia, entro na fisioloxía do exercicio, pero entendedes o que quero decir, Eu creo que isto é importante rescatalo. Vou a centrarme máis no que é o libro e tamén amosar así algunhas imaxes desas primeiras mulleres que en Galicia. Esta é unha foto do libro 120 anos de ciclismo galego e a Sociedade Ximnástica de Ourense, que era moi importante, e aí xa vedes que había nenas, Eu creo que igual está mal enfocado isto, porque o vexo tan... Non sei se pode enfocar un pouco mellor. Temos imaxes tamén de María Barbeito e as profesoras que traballaban, por exemplo, Elvira Bao tamén, posiblemente aquí estivera Elvira Bao, que traballaban no Sanatorio Marítimo de Oza con nenos e nenas que iban para recuperarse de enfermidades. Xa pola mañán se falou de María Barbeito e eu traigo unhas imaxes que algunhas están no libro, algunhas non, como esta, por exemplo, da Escola da Guarda, onde facían tamén este tipo de exercicios que hoxe denominaríamos como ximnasia sueca. O que hoxe entendemos de exercicios así como moi rectos e que nos remiten un pouco á época franquista, eso é a ximnasia sueca. Pero algo moi interesante de María Barbeito é que misturaba estes exercicios con cantigas de diferentes lugares do Estado español, pero, por exemplo, aquí hai un canto galego, e entón o canto galego é Miña naiciña, que todas coñecemos, e seguramente, por outras imaxes que hai dos seus cadernos, isto é dos seus cadernos que están no Arquivo do Reino de Galicia, se nos fixamos nas representacións, posiblemente, isto sería algo así, cantarían Miña naiciña, e estarían cantando e facendo exercicio. E só estou facendo así do tren superior, pero tamén terían movimentos de flexionarse, E a isto ela lle chamaba ximnasia rítmica. Entón, se unha fixo ximnasia rítmica, algo que deberíamos tamén de reivindicar é a María Barbeito como unha pioneira da ximnasia rítmica, porque utilizaba ademais o galego, tamén o castelán, para acompañar os exercicios de ximnasia. E hai moita información sobre María Barbeito que non me vou a deter e vamos un pouco a ir avanzando. Dentro desas prácticas que dividín así en diferentes capítulos para poder organizar de alguna maneira, están as prácticas elitistas e apropiadamente feministas da afirmación social como clase social alta. Algo que distinguía as clases sociais altas era o feito de facer deporte. Iso era unha marca de clase, Eu fago deporte, cousa que outras clases non fan. E, ademais, nos inicios, se consideraba como cultura.
Se falaba de cultura cando se falaba de deporte. Eu sempre penso, que lástima, non? Que lástima que perderamos eso da cultura unida ao deporte, porque a veces hoxe pasan cousas no deporte que, bueno, moi de cultura non son. Entón, como marca de clase, facíanse distintos e eran, sobre todo, pois, o que vos comentaba antes, non? Empezou a aristocracia e, sobre todo, a burguesía. As mulleres tamén facían caza. Esta imaxe, que non se verá moi ben tampouco, hai unha muller ali con un rifle, era típico de que as mulleres aristócratas ou da burguesía, pois, sobre todo as aristócratas, hai moita imaxe en prensa que aparecen, eso, con armas. O que non dixen ao principio é que este libro recolle así o que eu fun capaz de localizar desde finais do século XIX a 1936. Vale? Ese é o período no que está feita esta investigación. Todos estes deportes que estamos vendo viñan por influencia inglesa, que é onde se considera que nace o deporte moderno. E, por exemplo, en Vigo estaba a empresa do cable inglés e aí tuvo moita importancia. Tamén o tiveron, pois, personas que formaban parte da diplomacia, pois, un diplomático en Coruña, que tamén xogaba ao tenis. Bueno, sempre vai estar vinculado con personas que pois, no caso de Vigo, por exemplo, pois, viñan os enxeñeiros a traballar nese sistema de telecomunicacións que había polo mar e viñan as súas mulleres, non? E traían as súas prácticas deportivas. E entón a burguesía copiaba destas personas. E, bueno, é así como unha cadea de transmisión, non? Unha pista de tenis que había en Vigo, con esas vistas espectaculares da ría, non? A marquesa de San Sadurniño, que tiña unha pista de tenis, e que no proxecto Fálame de San Sadurniño pois hai unha testemunha dun dos rapaces que recollían as pelotas. Cando se lles iban as pelotas, tiñan que recollelas, non? E o tiñan que facer con guantes. Non podían tocar a marquesa pel con pel, digamos. Tiña que ser sempre con un guante. Cousas destas, non? Desa diferenciación tamén de clase social, non? Non me toque un aldeán, non? Que non sei que me pode pasar. Outras prácticas podemos consideralas máis emancipadoras para as mulleres porque son practicadas por un grupo de mulleres que eran, pois, nesa época denominadas mulleres modernas. Estamos falando dos anos 30 e, por exemplo, Emilia Docet foi Miss España e, bueno, Gloria Tapias, que foi, ademais, capitana do equipo da selección que xogou contra outra selección alemana. Entón, bueno, hai moitas mulleres, incluso tamén distintas prácticas, vedes aí a natación, pero tamén poderíamos falar do ciclismo, do importante que foi o ciclismo para a emancipación das mulleres. Imaginadevos, eu sempre digo ao meu alumnado, imaginadevos un vestido como as cortinas estas así pesadas, non? De casa así antigua, que debía de pesar moitísimo, non? Antes decía Encarna que Emilia Pardo Bazán estaba moi preocupada por a vestimenta porque estaban loitando por outro tipo de vestimenta tamén, non? Un traxe, decían, máis racional, non? Pesaba, eses traxes pesaban. E entón, imaginémonos, non? Ese peso, non? Tapizamos as sillas e os sofás con esas telas. Entón, imaginedevos eso en riba e capas, non? Porque podíamos levar varias capas ou podían levar as das clases altas. Casi non te podías mover, dabas un paseíto cerca porque tamén había esa presión social, non? De que a túa familia non quería que casi te moveras de cerca da casa e de repente aparece a bicicleta. E de repente te podes mover kilómetros. A revolución, non? Isto foi unha revolución e, ademais, como un símbolo para as sufraxistas no seu momento. Entón, bueno,
sempre hai moitas historias que poderíamos contar do deporte vinculado á emancipación das mulleres. Non? Simone de Beauvoir, de feito, poñía de exemplo a muller deportista como unha muller moito máis empoderada. Logo, hai de todo, non? O sea, sabemos que non chega con facer deporte para que te poidas sentir así, pero bueno, ela sí que o utilizaba. Alguén xa nomeou pola mañán, ou foi en Carna, as mulleres do hockey, que foi un fenómeno moi importante en Galicia nos anos 30, porque había equipos en diferentes cidades, e, por exemplo, Antonina Sanjurjo é unha desas mulleres que trouxo o hockey a Galicia, e, ademais, hai distintos exemplos. María Xosé Queizán a nomea en un dos seus libros, Amor de Tango, pero tamén vin que fixeran un traballo neste colexio que o tedes nas redes, por si queredes ver o que fixeron así outras compañeiras e compañeiros. Este proxecto que da Deputación de Pontevedra, que se nos enlaza, tamén podemos ver así que aquí hai distintas propostas e hai vídeos. Non me deixa ensinalo, non? Só lo vexo eu. Bueno, pois nada, non perdemos tempo. Vou para atrás e o podedes ver vos. Hai un proxecto, aquí faltan, ahora a ver se non vos lo digo ben o título. Logo vos lo digo, ahora non me sale. Hai un proxecto da Deputación de Pontevedra, aquí faltan nomes, me parece que... Aquí faltan páxinas, gracias. Aquí faltan páxinas. Entón, se buscades en internet e desatopar, pois, por exemplo, no caso de Antonina, hai un podcast, hai un vídeo da charla explicando a vida de Antonina, e tamén, bueno, pois, se foron recollendo, por exemplo, no proxecto que comentou hoxe Alexandre Bóveda, pois tamén está algún dos equipos de hockey. Estes son algúns dos equipos para que os vexades. Dentro destas mulleres, logo descubrín que posiblemente houve algunha represariada, pero eu xa acabara o libro e non estudiei esa parte. Tamén sería interesante, non? Porque sí que de outras mulleres deportistas que estaban moi vinculadas a temas da República, pois sí que temos coñecemento de que houve represalias, e en Galicia seguro que tamén. Por exemplo, Antonina non, porque morreu moi nova. Tuvo un problema de saúde e entón non chegou a ver a República. Perdón, o alzamento militar, non? Entón, bueno, distintos equipos en Coruña, en Ferrol, na zona de Pontevedra e en Vigo, incluso salían na prensa do momento, tanto estatal como na galega. Había incluso unha selección galega de hockey que xogou uns partidos con unha selección de Castela, porque naquel momento lle chamaban como partidos regionais. E entón, tanto en fútbol como en hockey, que o hockey se chamaba o fútbol das señoritas, era a maneira que se denominaba na prensa, pois aparecían tamén este tipo de seleccións, non? Entón, bueno, por comentar así algo de libros que eu pido disculpas, porque non son do ámbito da literatura e igual digo algunha burrada, pero sí que é certo que, por exemplo, o libro de Pioneiras, que ten uns debuxos, unhas ilustracións, cando me pediron que dera unha charla en infantil, dixen eu, este libro académico, cheo de citas, a pé de páxina, como transformo para ir a dar unha charla infantil? E, bueno, pois o que fixen foi dibuxar, levar vídeos e falar pouco do libro e falar do deporte en xeral das mulleres, non? E tamén coloquei este libro de Ledicia Costas porque xusto aí fala das xogadoras de hockey e do avó de Antonina, que a xente de Vigo conoce ao seu avó porque era moi famoso,
porque tiña unha fundición e era unha persona moi creativa e lle chamaban habilidades, e, bueno, ten unha historia moi curiosa que agora non me vou a enrollar. Estas son as mulleres xogando, porque creo que tamén está ben velas en movimento, non? Que vexamos que tiven a sorte de poder entrevistar algunha, e cando falaban tamén falaban de forza. E fulanita dáballe forte, non? E aquela que ben lle daba. Quero dicir, non era un xogo de ai, fago así, non. Vale? Para entendernos. Vale. Entón, bueno, o libro o que intentei no libro foi recoller diferentes prácticas e unha que a mí me pareceu moi bonita, e aquí párome porque ten seguramente máis conexión con vos, que había tamén grupos de excursionistas, de grupos que facían alpinismo, lle chamaban. E resulta que había un grupo en Ferrol que se chamaba o Grupo Abrente, que fan en 1935 unha excursión aos Montes de Brión. E lle chamaban os Montes dos Poetas. Puxeron os miradores, ou bautizaron os miradores, máis ben dito, cos nomes de Rosalía de Castro, Pondal, Curros, Francisco Añón, Lamas Carvajal, Leiras Pulpeiro, Benito Losada e Alberto Camiño. Entón, a mí isto me pareceu moi bonito e para poder coller tamén esa memoria e poder facernos ese peregrinaxe ou esa excursión e recordar estas accións. Incluso este mismo grupo, preto de Cabo Prioriño, no Monte Laurel, homenaxean a Vilar Ponte, que é un pouco esa noticia, que fan un homenaxe a Vilar Ponte. E había outros grupos que eran os amantes do campo, e estes tamén estaban nestas iniciativas, que un pouco intentaban unir a cultura co exercicio. E tamén co respeto á natureza, plantando árbores e, bueno, outras iniciativas que non nos dá tempo a comentar. Eu sempre lle poño esta imaxe ao meu alumnado, porque se vos fixades e se non podedes ver, volo conto eu, aquí están os cartaces da Olimpiada Popular de 1936 que se ia celebrar en Barcelona. E aí están xa como as trincheiras, porque houve alceamento militar. E creo que tamén, que trascende, Todas e todos coñecemos os Xogos Olímpicos. Eu seguro que, inda que non vos interese nada o deporte, sabedes que existen os Xogos Olímpicos. Pero cantas persoas saben que houve estes xogos nos que tiñan unha filosofía en contra dos Xogos Olímpicos? Porque quen montou os Xogos Olímpicos? O barón Pierre de Coubertin. Había tamén aí un tema de clase social e unha ideoloxía de que era eso dos Xogos Olímpicos. Aquí cantaban a Internacional, participaban homes e mulleres. Non teño tempo a enrollarme, pero quero dicir, tamén é importante partes da historia que os libros de texto non recollen, pois rescatala. E para conectar isto, co que comentou a nosa compañera pola mañán, de Mercedes Núñez, que estaba no Club Femení de Esports de Barcelona, e foi tamén un club moi interesante porque era un club onde había mulleres de diferentes clases sociales. Nesta época, nos anos 30, hubo clubs en diferentes zonas tamén do Estado e, bueno, moitas delas sí que foron, hai traballos de que foron represaliadas. Imaginadevos, estaban vinculadas a Institución Libre de Enseñanza, e entón, bueno, houve moitas represalias. Podemos falar tamén así xa para ir rematando das transgresoras, que son as que igual estaban facendo prácticas máis curiosas, o fútbol, pois, por exemplo, aquí, isto é unha imaxe de Vigo de 1928, cando hai un partido no que veñen unhas mulleres belgas, xogan dous equipos, pero os dous equipos son dunha asociación que traballaba a favor
das mulleres. Era como unha asociación feminista e elas veñen facendo unha xira cando xustamente distintas federacións, incluída a belga, proíben que as mulleres usen os campos de fútbol. Porque hai moitas formas de prohibir, non? Eu non te digo que non xogues ao fútbol, pero se te proíbo usar os campos de fútbol para competir, pois estou poñendo moitas dificultades, non? E isto pasou en diferentes países. Esas son algunhas imaxes e nós temos esta imaxe de Irene, Irene Porteira. Eu, cando vos decía que empecé un pouco a cegas, algunha pista tamén me dera Aurora Marco, non? Con aquel dicionario das mulleres, porque ali tamén aparecían, non? Aparecían mulleres. Así que, como xa sonou a alarma, simplemente, pois, como recurso, non? Que a Universidade da Coruña publicou un libro que é un cómic de Irene Porteira, que é de Óscar Losada, que hai tamén un documental que é de Nos Televisión, e me vou á última imaxe, donde, bueno, pois, tiven a sorte de poder participar con María Reimóndez en algunha presentación do seu libro Corredora, e hai libros, non, que tamén que conten outras historias, nos permiten tamén, pois, traballar temas dos que estiven falando ahora así de forma rápida. E o meu contacto, por se alguén me quere pedir algo, estou a vosso dispor, así que moitas grazas.